podríamos leer Rosa de Ningún, si queremos leer ningún, pero podría ser leer varios los poemas que dedicó Curros Enríquez a la ciudad de La Coruña, ¿no? Uh-huh. En esa maridaje que decía, que nos decía al principio, ¿no? No sé. É que no centenario, que non hai moito que acabamos de celebrar, pois volvemos a recordar, ¿no? O que ximos vou ler, porque para non quentarmos máis as cabeciñas, é un de Eduardo Pondal, que tamén figurará no traxecto, onde algunha mención fai aquí, onde xa Pondal recoñece o peso mítico de Curros, ¿sí? É un poema que se titula Derradeira Vontade, onde di como quere ser enterrado Pondal. Eu creo que chega a ser unha obsesión ao final da súa vida, ten obsesión co seu propio enterro, fai máis dun poema. Pero bueno, este entre outras, para min fai nun verso, nun golpe, unha descripción maravillosa da cidade da Coruña, que fai tamén referencia a Curros, a parte do seu propio aspecto de enterrádeme, se non for na Ponteceso, enterrádeme ben. Cando eu pasar desta vida, levádeme a Ponteceso. Non vestido este meu corpo de profano vestimento, mas dos allal de Francisco, sincero, humilde, sinxelo, que ante humilde non nacín, humilde repousar quero, e xa ali me sepultade, o monumento paterno, cando eu pasar esta vida, levade na Ponte Ceso. Se non for na Ponte Ceso, sepultádeme na Coruña, nesta garrida cidade que mil belezas aduna, a cabo do insigne Curro, xa que a del e a miña musa, a fala de Breogán, fixeron nobre e robusto. Eu quero xacer de par de tan nobre sepultura, se non por no Ponte Ceso, enterrádeme na cruz. Esto que non lle queda mal, tamén, o recoñecemento á tumba se lle fai Pondal de Curro. Ainda que teño entendido que claro, eran rivales. Pondal non querería ter ninguén por el riba dele. Era ademais maior, era unha terceración. Ten entendido que onde estaba un non estaba o outro. Así que pola cova céltica pasarían os dous. Cando viña de visita Curros, é máis asiduo Pondal con tener ao bardo, non? Vou contar unha anécdota que se me escapou, entre moitas outras que se me escapan. Ali onde andábamos pola Rúa Real encontrábanse quizáis todos os días Camiño, da Academia Murguía e Pondal. Os nenos burlábanse de Murguía polo seu tamaño e polo seu sombreiro. De Pondal non había que se burlase. Así que cando andábamos dous xuntos os nenos estarían espantados, pero cando Murguía ía só tirábanlle do gabán e chamábanlle Frasquito de Esencia. Eu conto aos meus alumnos e digo, sí, Frasquito de Esencia, agítese antes de usar.